Pontevedra dá un paso máis no proceso de compra do convento de Santa Clara. O Concello xa ten nas súas mans a taxación técnica dos bens artísticos que quedan no inmoble. Segundo o catedrático da Universidade de Santiago, Juan Monterroso, estarían valorados entre os 471.000 euros e os 542.000. A orde religiosa non sabía se leválos, se quedar, hai que pedir permiso a patrimonio. Entón, nós o que decidimos, o que negociamos, o que ao final se chegou a un acordo, foi en que quedasen uns anos en depósito e a partir de aí, se non nos levan, pois, con esta tasación, pois, o Concello ou quen leve como esteña o convento, pois que merque. Trátase dun retablo maior, dous retablos laterais, o coñecido como retablo de Nosa Señora dos Desamparados, o púlpito, os 24 asentos do coro e o órgano, todos eles elementos datados no século XVIII. Deles o órgano e o de máis valor. Que é o único órgano histórico da cidade de Pontevedra, non queda outro. Supoño que noutros tempos habería, pero agora mesmo é o único que queda. A autoría descoñécese, pero hai documentos que consideran que puido ser algún organeiro local. A partir da asinatura da compra, a Orde das Clarisas terá 4 anos para decidir se levan as pezas ou as venden, sempre co permiso de patrimonio. Chegados a este punto, o Concello de Pontevedra poderá mercalas, mentres encargarase do seu mantemento. Esta taxación permite ao Concello iniciar o proceso administrativo para a compra do inmoble, que agardan se poida asinar en outubro. Agora, con esta tasación, xa está iniciado o procedimento administrativo, que, ten uns pasos. Xa, hai varios informes que agora están en intervención e despois, cando xa esteñan aprobados todos os informes, pois se mandará a invitación á orde religiosa. Recordemos que por esta operación o Concello terá que pagar á Orde das Clarisas 3,2 millóns de euros.